Xa estamos abrindo de par en par a nosa horta, o noso hortiño con Nusca Chousa. Sabedes que todos os xoves pola tarde ven aquí a Radio Galega, parola un pouco con nos, fai divulgación para que non haxa ningún segredo, ningún misterio sobre que plantar, cando facelo, como ter esa horta, ese horto en condicións. E ademais sempre temos o voso dispor un número de WhatsApp, verdade, Iago, para que interactúen con nos e con ela, para que envíen toda canta pregunta que han... Claro, pode mandar unha mensaxe de voz ou unha mensaxe escrita ao 627-751962. Repito, 627-751962. Como foi a semana, Nusca? Hola, que tal? Moi boa tarde. Pois, como sempre, encantadísima de estar aquí. Pasama a semana voando, porque de repente dixo eu, mi man, se é jueves outra vez para a radio. Pois, o mismo que estar aquí e dixir, xa son as 5. Que se nos acá, tamén pasa o tempo voando. Imos aproveitar entón estes minutos que temos por diante. Vamos a aproveitar a ver se temos por aí algunha consulta, que creo que sí, que xa me dixeron, que me chivaron. Chegou incluso algunha que outra nota de voz. Mira, escoita esta muller. Buenas tardes. Hola. Para Nusca. Llevo haciendo varios años los 2 tratamientos de invierno de los frutales, pero no veo resultados. Los de hueso me siguen cogiendo igual la lepra y los de pepita me cogen el moteado. El tratamiento lo hago con cobre y parafina. Mi pregunta es si es necesario hacer este tratamiento. Lo hago con la caída de la hoja el primero y el otro cuando las yemas empiezan a hinchar. Muchas gracias. Grazas a ti, saudiño. Pois, faino correctamente, o sea, o que ao mellor non é tan axeitado é o tratamento que lle está dando, porque neste caso o cobre, aínda que sexa un fungicida, non é un fungicida que trate todo tipo de fungos, non é de amplio espectro, porque sí que é moi bo para certas cousas, sobre todo para o mildio, e trata moito os outros hongos, pero despois hainos como máis característicos precisamente para a lepra, para a bolladura, e máis para o moteado, non? Hainos como máis específicos, que só pon por afora, non? É como, por exemplo, cando nós temos unha gripe, pois tomín unha semana de antibiótico e non me fixo nada, porque non lle está atacando ao que ti tes, non? Entón, pois nos árboles pasa o mismo. A lepra do melocotonero, chámase a lepra do melocotonero, pero bueno, é para todo tipo de fruta de cuña. As que só teñen unha cuña no medio, pois vámonos a clasificar en as que teñen sementes, como son, por exemplo, as masáns, e as que teñen só unha semente, que é unha cuña, non? Bueno, pois, os de cuña, que son, pois, melocotóns, pesejos, pavías, fruta de cuña, é o que lle ataca isto que é a bolladura, ou, bueno, a lepra, que lle chaman a lepra. É o que está provocada por un hongo, claro, enferma o árbol, e este hongo sobrevive ao inverno. Que pasa? Que está nas follas, nos frutos, e cando caen as follas, agora que están empezando a caer, o hongo cae cas follas ao chan. Entón, se xa tuvemos un problema, hai no que tratar de previr. Todas esas follas que caen ao chan están infectadas de hongo. Este hongo, como calquera outro hongo, é capaz de pasar o inverno máis intenso e máis o verán máis caluroso do mundo, que non van a morrer. O que fan é como un letargo, non? Na súa existencia. Din, bueno, pois, vou ao mínimo de vitalidade para non gastar energía, e como que quedan a dormir. Entón, cando lle empezan a ser propicias as cualidades atmosféricas, o sea, un pouquiño máis de calor, 18, 19, 20 grados, e a humedad tamén empeza a ser como máis relativa, non é chuvia intensa, sino que é só a humedad, o hongo desperta. E con que coincide? Coincide xusto cando empezan os árboles a agromar, a botar as semas, que é o que fai esta muller, que moi ben. Un é no inverno, para intentar que non caia xa ao chan, e se cai, hai que retirar todas as follas do suelo, porque senón vamos a ter aí hongo. Cando podemos o árbol non vale para a composteira, hai que desfacerse delas ou queimalas ou así. E cando fagamos o tratamento, vamos a tratar tanto o árbol como a zona toda do suelo, porque o hongo pode estar aí no chan. E despois, en canto pese a vir a primavera, pois, polas formigas, polo que sea, os hongos van a subir para arriba en forma de esporas que non as vamos a ver, e vanse a anclar no frutal.
o que lle fai é como abultar as follas, faille como se fora unhas burbujas que son moi características e máis cambian de color, o sea que as follas como que fan unha maduración moi rápida e non son capaces de facer a fotosíntesis axeitadamente. Caen prematuramente tamén as follas, entón non lle dan vitalidade ao árbol. Tamén lle afecta aos frutos, por suposto. O que fai é, claro, decolóranse e caen ao chan. Dicía esta oyente que tamén o mesclaba con parafina. Eso está genial, porque os tratamientos que se dan no inverno, un como preventivo cando cae a folla moi ben feito, e outro cando empezan a agromar na primavera, porque é cando desperta o hongo realmente. O sea, vamos a intentar como matalo en dúas tandas. Unha antes de que durma, antes de que faga o letargo do inverno, e outra antes de que empece a despertar na primavera. Entón, para que é a parafina? A parafina realmente é como se fora esa cousa pegajosa que vai a unir o fungicida que lle botemos, neste caso botábelle cobre, pero bueno, hai fungicidas máis específicos que xa veñen preparados, pero bueno, podemos comprar a parte e mezclarlle a parafina ou aceite de nin ou calquera tipo de vaselina ou así. Eso que vai a conseguir o fungicida mezclado con un aceite, con un tipo de grasa, vai a conseguir como unha película que non lle vai a facer daño a humedad, a chuvia, vai non como a aguantar máis tempo. Entón, eso está genial. Pero eu diríalle aquí á amiga que o millor sería coller un tratamento específico para eso, tanto para a bolladura, a lepra, como para o moteado ou a sarna, que lle chaman tamén a sarna do masanseiro, que neste caso o que lle ataca é aos frutales que teñen as cuñas pequeniñas, que o que fai o moteado é como unhas burbujas, non, falle como unhas manchas nas follas que se necrosan. Ao necrosarse non son capaces outra vez a facer a fotosíntesis axeitadamente, o árbol non vai a ter vitalidade nin forza para os frutos. E tamén lle ataca as flores. Entón, pois eso, que tamén hai un tratamento específico, incluso hai algún tratamento que trata estas dúas cousas, o sea, tanto a lepra como o moteado. Bueno, vai a provocar o mismo, non? Que lle caian as follas prematuramente, que caian os frutos, que fagan uns frutos deformes, pequenos, e con unhas costras, como cando nos facemos daño na piel, e logo despois eso cría como unha costriña. Sí. Bueno, pois eso é o que lle fai o moteado ou a sarna ás masáns, que tamén lle pon as feas e tal. Pero bueno, non só se trata de botar o tratamento do inverno, que está moi ben, é máis o da primavera cando empeza a agromar, cando empeza a botar gomos novos. Senón que hai que ter tamén cuidado ca limpieza, a limpieza do chan, de retirar todas esas follas e de botarlle o mismo tratamento ao árbol, ao tronco e ao suelo. Ser moi insistentes, porque os hongos son moi puñeteiros. Sí, a verdade é que sí. Bueno, pois, amiga, que te parece a resposta? Xa nos contarás. Temos máis audios de voz, sí? pero tamén temos unhas preguntas que nos foron chegando estes días e imos lle dar prioridade ás que xa teñen algún día aí agardando. Iago. Mira, dinos aquí unha persoa, Paranusca, nun directo da súa canle falou da importancia das tapas dos botes para facer as conservas. Quixera saber cales son as máis seguras. E temos tamén unha mensaxe aquí dentro para Antón. Para mí. Para Antón. Para Antón Rebollido, espero que cumpra a súa palabra e lle deixe ter moito máis tempo a Nusca, entre paréntesis. Dixo unhas 2 horas. Ui, 2 horas. Dixo 2 horas. No programa a tarde, certo é que o tempo que están non chega para nada, quedan moitas preguntas en contestar, algunhas miñas, graciñas. Vale, pois veñemos contestar as... Isto recórdame que, sabes, cando escribes unha cousa queda como un manuscrito, queda escrito para a vida. E hai quen dixía antes, non? As palabras levas o vento, neste caso non é Antón. Aquí, palabra de lei que hai... Na radio que se di, queda escrito. Hai que cumplirlo. Moi ben, moitísimas gracias á compañera, a seguidora por o mensaje que guai. Bueno, en relación ás tapas, hai moitísimos tipos de tapas para poder facer as nosas conservas na casa, pero moitísimos, o sea, se te pos a mirar, digo, que non sabía nin que había tantas formas, pero bueno, a máis clásica é a que conocemos, que é unha tapa de rosca, que por fora é de metal, ten un lacado para poñerlle pois un adorno ou un color ou o que sexa, e por dentro ten como se fora unha cobertura, se vos dades de conta que é como plástica, non é metálica, é como plástica, non? Iso que consigue ese tipo de polímero
O que consigue é que co calor como que dilata un pouquiño e faise como moldeable, non? Deixase querer. E depois, cando enfría, é cando se volve como máis sólido, casi como a tapa metálica. Entón, cando nós metemos a ferver o cacharro, ese polímero que ten recuberto a tapa por dentro, ablándase, adátase, deixa salir o aire, e cando enfría, cando é capaz a facer ben o vacío e queda como duro, non? Esas son as tapas clásicas que todos conocemos. Pero, bueno, agora empeza a haber moitas tapas tamén que son como de un abre fácil que con solo media volta a tapa está como separada a rosca da parte de arriba e fai como un abre máis fácil, non? Para persoas maiores ou que temos problema de mobilidade nas muñecas ou así, é genial. Ese tipo de tapas tamén se poden reutilizar. Entón, a pregunta era cales son as máis millores. Non hai unha que sea a máis millor, sempre cando estea a conserva ben feita e non nos centremos solo na tapa. Hai que ter os puntos todos moi claros. O que conservemos ten que ter un xeito de conservación. Se son mermeladas, vai nos axudar o azucre a conservar, e se son con vinagre, pois neste caso o ácido do vinagre é o que nos vai axudar, non? Como solemos reutilizar as tapas bueno, este bote sempre me vale, non? Porque eu debo de ter como 500.000 cacharros de cristal por si acaso me valen. Ao final, ás veces fago tiro con eles e encho o contenedor todo do vidrio. Pero o que temos que ter en conta é que a tapa non pode ter deformación ninguna. É outra cousa, hai moita xente que para abrir, porque lle é moi difícil ser capaz a girar unha rosca, o que fai é meter a puntiña do cuchillo para facer un desbloqueo do vacío, non? Que fai, e depois é como fácil. Eso está genial para abrir o bote. Que pasa? Que esa tapa quedou inservible. Xa non vale. Non vale. Non vai a facer ben o vacío, porque ti fixastelle unha muesca casi invisible que non vai a permitir que serre ben. E entón como vamos facer para o que vamos a facer é, resisten? primeiro, que as tapas estean en boas condicións, que teñan as aletas, dades vos conta que se abrides unha tapa e mirades por abaixo ten como unhas muescas, vale? Cantas máis muescas teña, bueno, depende tamén do tamaño da tapa, pero mellor, porque vai a facer como mellor o vacío. Nunca poden estar oxidadas, nunca, never, in la never life. O sea, eso tírase á basura, non se utiliza. Que as tapas ademais son baratísimas e podemos nos meter nun problemón por querer volver a reutilizar unha tapa. E outra cousa, que ás veces a tapa, ao manipulalo, ao andar con elo, ou o que sexa, o polímero este do que vos falo, ten ralladura. É difícil, porque o polímero ese co que está feito é moi duro, pero ás veces ten ralladuras. Un alimento en contacto con metal tamén pode darnos problemas, o sea, se o polímero, o de dentro, o plastiquiño que é como casi transparente, ten algunha ralladura, desbotámolo e compramos tapas novas. Esas son as millores. Non aforremos. Outra cousa, sí, pero en tapas non. E algo máis? Estamos... Oi, que galo... Saleu Kikirico antes das 5 en puntos, saleu Kikirico. Bueno, dignos, bons días. Bueno, boas tardes xa, pero bueno, claro. Pregunta para Nuska. Quixera saber o pelo é bo para as plantas? E se é así, é bo mesturar coa terra cando as plantamos? Porque eu dun mastín teño para facer un colchón. E dinos, son Celi Extremadouro. Gracias polo programa e pido máis tempo de programa. Todos aí piden a pregunta para pedir máis tempo. Que guai. Bueno, pois aproveito para saludar porque ademais dou de conta do seu nombre, non a conoso personalmente, pero é unha persona que sempre está nas miñas redes e así, entón, pois un saludiño moi especial e con moito cariño. Celi, o pelo. O pelo, claro que se pode compostar. E por suposto que lle fai moi ben ás plantas. O noso pelo directamente nunha maceta. Se é unha maceta que temos de continuo, imagínate unha planta que ten ali un ano no cuarto de baño que temos ali fermosísima, sí que lle vai a facer ben. Que pasa? Que o pelo tarda en descompoñerse pois entre un ano, 2 anos ou que sexa, depende da mata que teñamos. Pero, por exemplo, dun mastín, estou me imaginando que é unha mata como máis compacta, non? Bueno, entón, para descompoñer calquera tipo de materia, necesitamos unha combinación perfecta de carbono e de nitrógeno. O pelo é altísimo en nitrógeno, por iso é tan bo para a composteira, tan bo para as nosas plantas, porque vai aportar moitísimo nitrógeno. Que pasa? Que
Si intentamos compostar unha mata de pelo, que xa estou vendo así unha mata de pelo depois de peinar ao mastín, ou unha ovella, imagínate, iso vai a levar ao mellor máis de 2 anos descompoñarse. O sea que, se queremos que beneficie a un tomate, non lle dá tempo, porque o tomate ten un aquel de vida de 5, 6 meses, 7, 8 meses, todo máis. Non lle dá tempo de descompoñarse. Pero, bueno, queda aí na terra para o seguinte. Entón, como sería a mellor maneira de descompoñer o pelo do mastín, que ten un mogollón, non? Pois botando a composteira, e nunca en unha bola, non en unha mata, sino que o hai que desfacer, porque necesita carbono para descompoñerse, necesita a acción dos descompoñedores. Imagínate, un ejército de bichos pequeniños, pos un mando de plátanos maduros e unha mata de pelo. Que van a ir comer? Os plátanos, porque lles son máis fáciles de ir a comer e de descompoñer. A mata de pelo teria que estar mesturada e como separada do resto, mezclala na composteira, genial. E se ya quere botar as plantas, que sepa que sí que se pode, que sí que vai a beneficiar, pero que vai a tardar ao mellor 3 anos en descompoñarse. Veña, quedan 3 minutos e medio, danos tempo. Pues mira, temos unha aquí seguro que podemos responder rapidiño. Cando se sementa o cebolo? Mira, é unha pregunta que hai moitísima xente que se sorprende de que o cebolo que se pode plantar ahora mesmo no inverno, non sei, como vas a plantar o cebolo? A ver, o cebolo non é que se pode plantar todo o ano, nin en todos os sitios do mundo. Por exemplo, aos sermos daqui da costa, a nosa climatología é moi atemperá, aínda que há días que suban e que fluctúen as temperaturas para arriba e para baixo, temos máis ou menos aquela climatología que se establecese nun rango, non? É certo que pode vir un día de xeada e queimarche todo, pero bueno, volves a plantar. Vivindo na rúa, ou sea, tendo as cousas á intemperie, é o que hai. Pero o cebolo xa se pode plantar agora. Tanto cebolo como cebolletas, como se tamén se podía estar plantado desde hai casi un mes. E pódese plantar, pois, hasta noviembre, polo menos. Que pasa? Que ao mellor xente do interior, non? Que ao mellor sexa de Ourense, ou así, nos que esperan unhas heladas, non xeada de unha noite de xeada, sino heladas de 14 centímetros de neve, eso non, o cebolo non vai a aguantar. Pero, se estamos nun clima temperá, plantamos cebola, cebolleta, cebollino e calzots, por exemplo, agora nesta época, e cando empece a chegar xaneiro, xa lle dá o caloriño, as cebolas se medraron, bueno, eso, un terreno sempre drenado, moi solto, agora mismo xa podemos plantalo. Pois, escoitamos esa nota de voces e iso respondemos a semana que ven. A ver se nos dá tempo. Se é complicado, se é pregunta para nota, a ver. A ver. Hola. Ai, que raro. Isto é raro, pero me imagino que o gusano está dentro do pomelo, entendeste delo así tamén? Sí, que está como dentro. É rarísimo, porque non sei que tipo de gusano pode ir a comer un cítrico. Un cítrico da maneira, digamos, ten un pouquiño de dulzor como a naranxa, cando está madura, ou unha mandarina, pero un pomelo, que a min encántame, pero arricho ollo para o lado, os primeiros mordiscos arricho ollo para o lado. Pois non sei que tipo de gusano lle estea atacando en dentro do pomelo, así é, claro, que o entendo así. Pois, querida compañeira, empezas a comer máis verdes antes de que lle entren os bichos, que non che quepa duda que vou a buscar información para saber que tipo de bicho pode comer un pomelo, Dios mío, porque me roi a curiosidade. Primeira noticia que temos, verdade? Sí. Bueno, pois buscaremos e a semana que ven ampliaremos. Direi algo. Sí. Lembramos ya o número de WhatsApp, porque é a forma máis doada de que nos manden consultas que quedan xa para a semana que ven. 627-751962. Repite. 627-751962. Aí está, para esta horta que compartimos con Nuska Chousa todos os xoves pola tarde. Un placer enorme. Moitísimas gracias por me invitar a estar aquí, encantadísima, e hasta a semana que ven. Levo paraugas, que chove, agora chove bastante, No trouxe, tócame correr. Veña, pues a correr.